señoras e señores, benvidos ao Voltas co Prato, son as 7 da tarde, estamos na Televisión de Galicia cociñando en directo como cada tarde. Sí, aquí estamos, como sempre, os do Voltas co Prato, imos facer as receitas máis saborosas, as receitas máis ricas que se poden facer na Televisión de Galicia. Pode ser, igual hai alguén que ainda non sabe que temos un Instagram maravilloso, pois seguídenos en @voltascoprato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque hoxe veñen pasar unha tarde espectacular con nós, ademais do noso público, recibimos con fortísimo aplauso a Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Está guai que puxeran as cores de Nadal, porque facedes un pouco de deporte para entrar, ¿sabes? Sí, para non. No, que va, nos entramos así de... Bueno, Agáchame. Ah, tú agachaste, eu nada. Este sí, Pero porque a ti faiche máis falta, porque a No, mí... para non tirar as bombillitas. A mí non me dá, a mí dame como moito no moño, non noto nada. O sea, ti non te baixas. Nada. Temos unha cousa importante que contar. Xulio Mato, Begoña Vázquez. A ver. Atención, porque, como dixemos, este decembro vai haber moitas sorpresas. E a primeira sorpresa é a seguinte. A partir de hoxe, por favor, xente que está na casa, que nos envía as fotografías de todas as receitas que facedes durante esta fin de semana, durante toda esta semana, esta fin de semana, de aquí ao luns, porque o luns a mellor receita será a gañadora do noso concurso fotográfico gastronómico do A Voltas co Prato. Bien. Segunda parte. Bien. Vale, moi ben, gustoume o aplauso. Vai ser un libro ensinado por todos os cociñeiros, cociñeras do Voltas co Prato, por todo o equipo, así que, por favor, participad, enviades as receitas, as fotografías ao noso Instagram, @voltascoprato, e despois o comité de sabios, integrado por Begoña e Xulio, escollerá cal é a receita máis bonita. Eso é. Non? Sí. Receitas poden ser doces, salgados, o que queirades. Normalmente é moi unhas difícil, galletas. Sí, no, a normalmente é xente difícil. curre moitísimo. Entón, todo o que fagades esta semana, da igual que sexan receitas do programa ou non, se son do programa mellor, pero poden ser do programa ou non, enviade @voltascoprato porque terá premio o próximo luns. Atentos e atentas. E agora entendo que queredes cociñar. Home, claro. Sí, no, xa queríamos eso, sí. Xo querías antes. Eso Sí, Eso eu Xa quero. falei demasiado, Eu sí, un pouco. Veña, Xa falei dalle. moito. Pois veña, a ver que nos trae María Dolores de Vilanova de Arousa. Son María Dolores, viño de Vilanova de Arousa, dunha aldea que se chama Tremoedo, e viño a Voltas co Prato. Digan outra forma de preparar o solomillo, porque eu fago de varias formas. Ao forno, como guisado, a ver con que me sorprende. Un saludo a toda a miña xente de Tremoedo. É un bico. Para María Dolores de Vilanova de Arousa. E atención porque Begoña xa está nerviosa. Sí. Xa empezamos con historietas. Empezas con Xulio, que te explica a No, receita. pero que estás nervioso. Claro, porque... A ver, que vas a facer, Dixo a Begoña? directora, te has liado la manta a la cabeza e a ver como sales de ella. E ten toda a razón. Pero eu, claro, son moi optimista con todo, Porque sempre. ti pensas que non che vai dar tempo. Bueno, pues veña, explícame ti a receta, veña, explícame ti. Explícame ti. Pois vou facer un solomillo Wellington. Oh, Vale. en 25 minutos. En 25 minutos. Pois xa, Pero tempo non me... cierto. Vou poñer xa a sartén rápido. Veña. Vea, vou te dicir unha cousa. Rápido, sinxelo, riquísimo, Está porque está riquísimo. Cru? Más barato. Non, porque os vou marcar, listo. Bueno, no, a masa follada, digo. A masa follada non. A masa follada é fina, non hai problema. 10 minutos, 220 grados. Veña, a ver se é verdad. Vámolo ver. Xa verás que rico queda. Barato para Navidad, Vale. vale? Porque soy interesante ahora. Moi ben. É vistoso. Algo máis? Non como de Xulio, xa verás. Pois Begoña Vázquez está nerviosa, pero cree que lle vai dar tempo a facer o seu solombo Wellington. Julius. Vas flipar con meu, Begoña. Sí. Vou facer un solombo recheo. Oh, Vale. e que? Que dá tempo de facelo neste programa. Oh. Sí. Vale. Que é super de Nadal. Vamos a rencher de touciño e de queixo. Un queixo curado. Oh, que rico. Pero vamos a facer, xa que estamos en Nadal, pode valer para noite boa ou para fin de ano, porque vamos a facer unha salsa de uvas. Unha salsa de uvas. Unha salsa doce de uvas, super rica e super apropiada para estas datas tamén. Está ben. E se dá tempo, arrimámosle unhas patacas fritas. Moi ben. A Begoña parece ben. Pareceme moi ben. Estás conforme? Sí, fixo o lomo, acordaste do lomo do Sí, outro día? do lomo, sí, sí. Ao Pois ao revés. revés. Ao revés. Vale. Eso, Ok. moi ben. Pois, A señoras... voltas co prato. Señoras, señores, A voltas co lomo. Solombo A de voltas porco, co na porco. voltas co prato marchamos con Xulio Mato. Veña. Veña, vamos alá. A ver. Veña, solombo.
Vamos para aquí co solombo. El puerco. Mira, primeiro que temos que facer é, temos o solombo que lle quitamos estas ternillas que ten por aquí, vale? Esta non la quita o carniceiro, hai que quitarles con cuidado, vale? El non choquita, ou si? Non cho quita. Ah, no. Eso non cho quita. El dacho o solombo limpo, pero non cho quita. Entón, mira, vamos a abrir... Se lle dis que chasquite. Bueno, pues sí, non sei, normalmente non chasquita. Ah, vale. Entón, mira, vamos, abrimos con cuidado de non chegar ao fondo, vale? Vale. Entón, mira, abrimos así e agora ímonos por Vas a facer lados. como libro. Vamos a abrir como se fora Un libro? un folio. Vale, un Vale. libro, un folio. Bueno, un libro... Bueno, sí, veña, un libro. Non se chama así, abrir un libro. Ocha a razón. Ahora damos a volta e por outro lado exactamente igual. Vamos Parece así, atún, así, con cuidado sempre de que non, para que non nos rompa, vale? Vale. Vamos por aquí. Moi a má, xogar. Con que estilo cortas? Casi corto. Casi. Eres boa, Casi cortas. Aí o temos, vale? Non, Bueno, non aquí, abres moito, mira, che rompe. isto guardámoslo por se hai un neno pequeno que non lle guste recheo, facémoslle así a plancha. Ou Vale. pos gatos ou Ou pos por cans, gatos, que a xente moitas eso veces é. cociña pos gatos e pos cans, pois igual. Bueno, entón xa o temos aí aberto, vamos a botar un chisquiño de sal e un poquinho de pementa. Moi ben. Vou dicir, mentras tanto, a xente da casa que nos chame ao 664-483419 é o teléfono do Voltas co Prato que podedes chamar, como sempre, para comentar o que queirades. Recordade que temos ese concurso fotográfico gastronómico no noso Instagram, non no teléfono, no noso Instagram, concurso fotográfico gastronómico de Nadal do Voltas co Prato. E tamén, como sempre, que bonito que deu ese sonido, e tamén, como sempre, repartimos cartos, 50 euros dunha vez e 50 de outro no Voltas co Prato da televisión. Dos solombos. Os solombos. Non. Os solombos. Mira, Vale. touciño interfebrado. Mira, touciño. Material. Metemos aí touciño, vamos a separar un poquinho máis para que nos dé pa dous. Vale, e agora que vamos a facer? Como este é un queixo Sí. curado que non nos vai fundir ben, o que vamos a facer é relalo aquí encima. Vale. Para que, claro, Eso é. aí para que despois polo medio se desfaga, non? Eso é, para que non nos quede tanto bloque. Ajá. Xulio, teño unha pregunta para ti. Dígame. Porque hoxe dixeches antes de entrar aquí que querías facer... Hoxe vamos a facer unha apología porque vamos cociñar con manteiga. Vamos a facer unha apología da manteiga. Se vas facer unha defensa a ultranza Unha defensa da utilización da da manteiga. manteiga. Porque ten vitaminas Sí, A, D, E e K2. eso licho. Vale? E aparte deso ten ácidos antiinflamatorios para o noso sistema digestivo. Que hai xente que ten moito paquete de manteiga e non pode ser, hai que defender a manteiga tamén. Pero a ti pagouche algunha empresa de Non manteiga? me pagou ninguén. No? Non me pagou ninguén, pero dime Mellor manteiga que dime moita margarina. xente. Cociñas con moito mellor. Moito mellor. Moito Sempre. mellor. Vale, pois vamos facer unha defensa da manteiga, así que se hai algunha persoa que non lle guste a manteiga, hoxe non é o programa. Que chame, no. Que chame e debata. Que chame, debatimos. Chame e debata. Claro. Aí está. Non se pode abusar, pero non se pode abusar de nada. Tampouco do aceite de oliva virxe. Non se pode abusar tampouco. Hai que meter todo nunha dieta saludable. Equilibrada e saudable. Eso é. Vamos deixar a Xulio aquí pensando... Mira, vou enseñar os rolos. Moi ben. Ves, vamos cortar e vamos a empezar Valos marcar. a marcalos. Ves, xa temos aí os Ora, roliños que feitos. chulos. Moi bonitos. Vamos deixar a Xulio pensando na súa defensa. No, xa Da manteiga. Xa está feita. E imos con Begoña, a ver, se lle chega o tempo. Cochinito, ay, ay, no más te juites y Estas gustan, estas cancións son... Cochinito, ay, ay. Veña, Bego. Gústame, que vou facer eu? A min, a música gústame casi toda. Sí, toda. Hai algún estilo musical que non che guste? Como o flamenco non é moi o meu. Pero Non tiñas pinta, no? Non te vi eu de sevillana. disfraceime unha vez. Sí. Sí, nun entroido ali en Berín. Bueno, é que en Berín disfrazarías de calquera cousa, non? Sí, bueno, máis ben de calquera cousa casi sempre, porque nadie sabía do que iba. Va. Mezclaba traches e todo o que podía. E o plato que máis che gusta? O sea, perdón, Da miña vida? o estilo musical que máis che gusta? O estilo musical que máis me gusta. Sí. Ostras, o rock, quizá. O rock? Sí. Ves, péjache, sí. Sí, é o que máis me gusta. Veña, receita, solombo de porco. Vamos a marcar solombo, Sí. vale? Xa vamos a retirar. Como vai ir ao forno, tampouco hai que deixalo moi feito. Porque che ten que dar tempo. E o solombo é unha carne de porco que tampouco pode estar demasiado... Ten que coller, vale, hai uns 63, 64 grados no centro, pero... É como sabes que está en 63 Porque no, xa verás, porque notase. Ten que ser o doble do teu dedo. Sabes o calor do teu dedo? Xa, Begoña. Pois o doble, tente que queimar un pouquiño e xa está. Xa, Begoña, pero sabes exactamente que son 63 ou 64 grados. Bueno, a mellor non, pero é exacto, pero máis ou menos sí. Home, levo moitos anos tamén. Home, xa, sí.
Tes un termómetro, Non, porque a cocción da ternera, a cocción do porco e todo eso é ese punto de calor. Vale. Vamos Ponte o chamar a dedo nosa e queimate un pouco. convidada para que lle explique Begoña como está facendo a súa receita de solombo. Recibimos cun forte aplauso a María Dolores de Vilanova de Arousa. Un aplauso para ela. Hola, María Dolores. Hola. Que tal, como estás? Bien. Mira, arrímate aí a Begoña, arrímate xa por aí. Benvido, Begoña, bien. tentino coa alfombra que está peligrosa. A alfombra é peligrosa, sí. Bueno, vouche facer un solombo con hojaldre. Se che dá tempo. Muy bien. Moi ben pa Nadal. Bueno. Perfecto. Sí. Entón, o que vou facer é, primeiro, marquei o solombo, mira, teño aquí. Sí. Vale, marquei un pouquinho, a ti como che gusta a carne? Bueno, eu que non estea pasado de Vale, todo, pero aí está. bueno. Pois entón, está perfecta. Sí. E agora, teño un pouco de allo, un pouquinho de cebola con un pouquinho de aceite, vale? Estou facendo un sofrito. E aquí estou facendo boniato, que é moi parecida á pataca, pero un pouquinho máis doce. Sí. E agora vamos a facer unha salsiña de champiñóns, Pero que faz? Por que cortas así o cogumelo champiñón? porque o corto así para facer láminas. Pero é moi samurai eso, Nunca te vire cortalo así. Por que non me cuadraría? A ver, faino outra vez. Ostras, vai levar o dedo, Non o... Non o... Levaría outra cousa, pero o dedo non E leva. a uña? Nunca levaste a uña, nin nada. Home, madre mía, o primeiro o que faz. Sí, mira. Mima. Ahora, ¡ah! Falta chacatana, ya. Aí vai. Ese é perfecto. Vamos facer unha salsiña de champiñóns para poñelo por encima. Ah, xa se cansou, mira, de picar. Non, non me cansei, pero bueno, é que así vou... Desqueño máis rápido, xa me chegan. Estes champiñóns son, primeiro, maravilla, xa. vou facer Ule moi ben, como se fora unha empanadilla, vale? Que así vamos ver máis fácil. E aquí que tes? Cebola. Aquí boniato. Dixeche antes, Sí. verdad, boniato. Ahora aquí teño un pouco de cebola, un pouco de allo, aceite e o champiñón. A ver se és capaz de botarlle aí unhas rodas de muiño de Unhas rodas de muiño de... pimenta, claro. Unhas Unhas rodas de aí, muiño de... 1, 2, 3, 4, 5, 6, xa está. Así. Listo. Vale. Ahora vamos a deixar que se cociñe un pouquiño aí. E aquí neste caso, pois se temos outra seta que nos guste máis, podemos usala. Porque ahora que seta che gustaría usar? Se puderas escoller unha seta para esta receita, cal escollerías? Home, pois agora están en temporada e xa empezaron as setas de inverno, un lactarius, unha lengua de vaca, unha lengua de boi, sabes? Cousas así. Vale. Unha angula, unha trompeta negra, Ah, trompeta negra controlo, ves así, ves? están ben. Entón, que vamos facer? Vamos marcar o solombo, vamos poñer o solombo aí, vamos botar un pouquiño do champiñón e vámoslo cerrar. E por vou no pintar e metelo no forno un pouquiño, para que quede así como unha empanadiña. Xa verás que chulo queda. Que che parece, María Dolores? Sí, maravillas. Sí. Sí. Estás contenta ca receita ou prefires outra? Sí. Vale, che. Está bien, sí, está bien. Pois veña, vamos ver a de Ben, Xulio. agora a de Vai, Xulio. Tenti nunha alfombra aquí deste lado. A ver, Moi Xulio. boa, benvida. A ver, Hola, bueno. Xulio. Pois eu paella. estou facendo un solombo recheo. Moi boa que pinta tamén. moi para estas datas, Bien, E vamos a facer, mira, está recheo de touciño entrefebrado e queixo. Vale, ahora vámoslo dorar un poquinho na tixola e vámoslo poñer esa bandexa e vai para o forno. 10 minutiños para que nos quede cociñado, pero non moi pasado, vale? E por outro lado teño aquí unhas uvas e vamos facer unha salsiña con uvas. Unha salsiña super rápida e express. Temos que ter un caldo. O único que temos que ter é un caldo. Tamén o podemos facer con auga, pero vamos quedar un poquinho O menos caldo intenso. queda mellor, non? O caldo Que é sempre caldo queda de mellor, polo. sabes? É un caldo de polo. carne, bueno. Pero sírvenos calquer consomé que teñamos pola casa ou calquera... Ou incluso un zumo de uva sin azúcar, tamén nos serviría, vale? o zume. Bueno, ou con azúcar, evitamos nos botar o azúcar. A ver, María Dolores, que te vexo-te moi a favor. De todo, justo me vexo as dúas recetas que teñen boa pinta. Claro, porque te vexo moi a favor, pero tampouco te vexo falando moito da receita. Hai que probala. Mentre non se proba, non se sabe como está. Moi ben falado. Mentras non se probe, non se sabe como está. Claro, como está. Como Dixo, está. moi ben. Está. Gustoume moi. Claro, eso é... Pois sentido non che vou preguntar entón si queres coller unha antes de probar. Non, primeiro probo. Despois digo-vos cal é que está mellor. Moi ben. Falou María Dolores e falou ben. Creo, non? Creo que sí, non? Pareceme perfecto. Vou-te acompañar á zona de sufridores e despois chamamos de novo, vale? Vale, Vamos por aí. gracias. Vamos a dar un aplausiño. Veña. Aí está. Aquí. Eu, mentras tanto, voulle contar cousiñas a Galicia. Por qué? Temos sorte de que nesta terra haxa tantos marraos. Por qué? Porque hoxe cociñamos solombo de porco, simplemente por eso. Esta peza é unha das nosas favoritas, pero, por desgraza, cada porquiño ten só 2 solombos e, ademais, non son moi grandes, entre 400 e 600 gramos, dependendo do tamaño do animal en cuestión. É unha carne tenra e saborosa, é o mellor. Un precio
moi axustado para todos, uns 8 euros o kilo. Aproveitade a compralo agora, podedes conxelalo, E para Nadal facede unha destas receitas e deixaredes pampos aos vosos convidados. Para agradecementos, como sempre, en @voltascoprato. Aí estamos. Concurso fotográfico gastronómico de Nadal. A Voltas co Prato. Participade, enviade as fotos, vale? Haberá un libro o próximo lunes. Vamos con Begoña. Ah, mira. Xa estou, mira, mira. Pero que fixache aquí? Porque algo lle botache isto. Un pouquiño de nata. Nata. Vale. No champiñón. E... Aí vai, que non me levanta. Aí vai. Vale, vámonos a cerrar. O sea, isto ven sendo unha empanadilla de carne. Exactamente. Pero é un Wellington porque é de hojaldre. Pero por que dixeches que ibas facer Wellington? É lo que é hojaldre co solomillo. Pero son empanadillas. É un mini Wellington. Mini Wellington. Wellington Mini. Bueno, xa está máis contenta, que xa lle dá tempo, Eu non vou dicir nada. Vou na deixar a ela só a ver se empeza a cantar ou algo. La. Bichos, mira, xa está, teño que meter por menos dúas. Oiches, Que? avísasme para ir ao forno ou queres... Sí, no, mira, tapo unha, e vamos ao forno e remato as outras tres. Van meter 3 no forno. Sí, vou meter 3 no forno, pintadiñas. E cantas van sair? Van salir 6, pero porque vou meterlas noutra bandexa. Para que coma a xente. Vale. Pareceme ben. Xa que hai 3, hai un pouco de solombo. Isto, como sempre, despois píntalo, non? Agora vou no pintar xa. Aí vou. Con pouco de ovo. Un pouquinho de ovo. Aí. Si temos tempo, facemoslle unhas marquiñas, xa verás que bonitos quedan. Como se fora un pan. Ah, Un dibuxiño arriba, aquí no cocorote. sí. Para un dibuxiño queda de maravilla. Claro, o Que lle tema botei é... o ovo? Para pintar, Sí. eu botei un pouquiño de leite, vale? Para que Ovo. se me dilúa un pouquiño máis e queda mellor pintado. Se non o ovo, moitas veces queda máis espesote. E así, con un pouquiño de leite, Eso sería un superconsello. sería un super consello, pero antes vamos ao forno. Vale, antes vamos ao forno. Tempo e temperatura. Por uns 10-15 minutiños, Que non temos... que exactamente a 200-220. E O agora- caldre 10 minutos, 220 grados está. E agora sí, a de 3. 1, 2, 3. Super consello. Eu, por exemplo, boto Espera, un pouco que de... desapareza e agora. Vale. Aí. Batí un ovo e botei un pouquiño de leite. Por qué? Porque así dilúo un pouquiño e queda moito máis limpo que o xaldre ao pintar, porque hai veces que parece que ten pegotes de ovo. Entón, se botamos un pouquiño de leite, eso non pasa. Perfecto. Que estaba facendo a traducción? No, estaba explicando á xente con xestos como se fai. Moi ben. Moi ben. Gustouche? Veña, Encantoume. vamos a deixar a ver, vamos con Chuli. Cochinito, cochinito, Oink, oink. no más de Pois mira, aquí estou, Carmina Botache Zurita. azúcar. No, non lle botei Non nada. botaste nada. Non lle botei nada, mira. Se foi saltear as uvas para desglasar todo o que tiñamos do solombo. como lle. E botei un chisquiño de caldo para que nos Vale. axude a desglasar, nada máis, vale? Mira, ahora temos aquí un pouco de azúcar moreno, este sempre... Queda un pouco de guerra. enblocado. Claro, queda un poquinho en bloque, entón botamos así, expresamos un pouco. Tampouco moitísimo, só para que a caramele un pouquiño nos dé color, Vale, vale? Nos Moi dé ben. color e sabor, claro. moi ben. Entón, ahora vamos deixar que nos cociñe un pouquiño aí e vamos a botar medio vasete de viño doce Toma e caldo. e caldo. E a pregunta é a seguinte, por 50 euros. De que é a salsa que está facendo Xulio Mato? De uvas. De que é? De uvas. Quieto, Baco. Quieto. 664-483-419, chamade ao O Voltas Dioniso. co Prato. Chamade ao Voltas co Prato ao 664-483-419. Esa salsa que estades vendo aí que se está facendo é de... Uvas. De verdad. Bueno, mira, que se ha empezado a dourar, ves? Entón vamos a botar xa O viño. Veña. E agora deixamos que reduza un pouquiño. Despois caldo, teño aquí un pouquiño de caldo con maicena tamén, vale? Para irlo espesando. E vamos a empezar cas chips. Mira, Espera. Pero as uvas van ir así. claro, Así enteiras. claro. Ah, vale. Sí. Vale. Claro, é o chiste de atopar as uvas. Vale. O ideal, que non sei se vai ser o caso destas, é mercalas sin oso. Que estas igual teñen Igual teña... bebidas. Toma, proba, a ver. Como me Eu vou gusta ir que me botando das as cousas patacas, despois que me de están- pasar polas túas maus. As miñas maus están recién lavadas, Ah, pero son túas. Claro, Non me- xusto antes de ir ao baño. non miñas. Bueno, Pois mira, non sei se vamos teñen bebidas ou non porque metí todo para dentro. Pois xa está.
Ese é o truco desta receita. Moi ben. A ver se che cheira alcohol. Cando deixe de cheirar alcohol é cando lle botamos o caldo. Cheira? No, No? no, Pois vamos a botar o caldo. no. Bueno, aquí, a Nariz de Ouro 2025 dixo que no. Sí. E agora vai, o peor de todo é que sí que vai olir a cal, ou sea, a alcohol. No, bueno. Estamos así un Pero pouquinho. E ahora deixamos Ahora deixalo que reduza, non? Deixamos que ligue todo. Vámoslo ligar con maicena, non vamos deixar que reduza. E o caldo de maicena de antes? Non, Temo aquí. É porque Pero- botaches caldo. Botelle caldo primeiro para facer a salsa e despois espesamos. Ah, pensei Claro. que xe ibas botar directamente No. eso. Vale. Aquí non estás aquí para pensar, estás para presentar. Tens razón. Entón, o caldo de maicena vai ser o último que incorpore aquí Xulio Mato Eso é. para darlle Aquí espesor. Aquí temos xa as chips que nos vai dar tempo de facelas. O solombo está no forno, eu xa teño todo. Non tes problema, todo tía. organizado, mira que tranquilidade, mira que receita mar 100. Pois vou ir, iba a ir, con Begoña iba a ir, pero estános chamando. Entonces non podo ir. Así que imos a Santiago. Marta, que tal? Boa tarde. Hola, Boas Marta. tardes. Como estás? Pois moi ben, vindovos. Bueno, así nos gusta, nos gustanos moito que Hombre, gustanos pa que eso nos estamos, vexan, pa eso estamos. que nos miren. Para eso Hombre. estamos, como di Xulio. Claro. Bueno, non sei como quedaba o tempo por aí por Santiago, cando marchei eu pola mañá non quedaba moi apetecible. Hola, Marta, escoitasme? Bueno, sí, escoito, sí. Ah, digo que cando eu marchei de Santiago non quedaba o tempo moi apetecible, non sei como está agora. Pois chovendo. Bueno, xa. Bueno, pues é raro, É raro, verdad? É raro, verdad? É moi raro. É moi raro, é moi raro. Bueno, pois veña, por 50 eurillos vouche fazer a pregunta de que é a salsa que está facendo xusto agora mesmo, Xulio Mato. Sí, de uvas. Moi ben, deu un aplauso para Marta que leva os 50 eurillos da volta co prato, moi ben. Gracias. Mando un bico grande, vale? Igualmente, pa vos. Veña, chao, ata loguiño. Chao. Chao. Aí está a Marta de Santiago, leva os 50 euros porque sabía a pregunta de concurso, estaba moi atenta. Ahora, xa temos, mira, a salsiña ligadiña, Xa metiche la maicena, non? Xa metemos a maicena, Vale. ahora vamos deixar que ferva uns minutiños e xa a temos. Perfecto, vamos con Begoña. Buah, este é moi... Esta gusta, ¿no? Que non che gustará a ti? Toma. Traballar. A ti? Pois é verdad. Bueno, si traballar é isto, sí que me gusta moito. Claro que sí. No? Pero non Bueno, é. pero falo ben, Non é. Bueno, cada un o seu. Cada un o seu, é verdad. Como que non o é? E logo isto que é? Isto é traballar, pero Entón? bueno, é máis, para nós é un hobby, é unha alegría. Pa ti. Bueno, claro, que ti Pa min é estar moitas horas. É un traballo increíble, espectacular. Begoña. Que? Que é verdad, que se te dá moi ben, a mí me gustou moito o que faz. A ver, boniato, Vou fazer tacatá. un paquete. Un paquete, sí, un paquete. Un paquete feo que fixo no forno. Teño aquí 3 solombos, por se acaso non me sale, meter na salsa. Por si acaso, sabes? Que xa o vin aí jodida a cousa. Hai que ter un plan B sempre. Ai, xa dixen o meu taco doxe. Ah! Da semana. Oh! Gastache o taco da Gasteino semana. sin querer. Ves? Xa o tiña preparado para mañá. Ves? E ahora... Tiña un refrán tan bo. Pero ahora xa tens que esperar outra semana máis. Xa levo 2 semanas con este refrán É que esperando. leva 2 semanas agardando para decir un refrán que ten un taco e sempre lle sale un taco. Sempre me sale un taco. No, a semana pasada gastaste vos. Bueno. Gastaron eles o meu taco. Vale. Eu non. Si, tú Sí, tamén. gastámoslo nós, Xulio, sí. Sí, sí. Entón, que vas facer con eso, como niña? Pois mira, teño unha pataca doce, que se encontramos en cualquier supermercado. Cocen antes, que unha pataca... Que unha Sí? pataca, sí, con unha pataca blanca, unha pataca amarela, cocen antes, vale? Un pouquiño menos de cocción, e o que facemos é remeselo ben, colle un molinillo outra vez, Va, un molinillo. un guiño. Dalle outra vez unhas rosquitas, Cantas? así 4, 1, 2, 3, 4, xa está. Así? Foi de 5, pero bueno, está ben. Esperemos que a convidada, si me sale mal é porque lle deu 5 Sí, voltas. claro, sí. Mira. A pimenta, a miña culpa non é. Voute deixar aquí mesturando. Isto vale deixar así ou vas a facer algo con Nah, él? xa está. Vale, pois marchamos con María Dolores de Vilanova de Arousa. Vamos, veña. Espera, ahora... Estaba a ver o mozo. Así me gusta. A ver, o daño se estou sempre. Cando dixeches mozo, non sei a quen te referías, A ti, pero... a ti. A ver, como estás? Moi ben. Sí? Sí. Ben, estás preparada? Entón, para probar cousas boas, mellor aínda. Bueno, pois... Sí. Habrá que verlo. Somos cociñeiros, Home, si malos non son. No. Si non estarían aquí. Non hai peja, non hai Non hai peja. peja. Non hai peja. ninguna. Sí, sí. Claro,
agora que xa as túas receitas avanzaron un pouco, que? Que hai que probarlas. Como non? Claro. Como non? Están dicindo por detrás, ahora que están feitas, abre o apetito, pero... Vámonos probar, e a que mellor estea, pois... María Dolores, pero ten que haber algunha, quero dicir, ten que haber unha que digas ti, ña. Non, todas as dúas teñen moi boa pinta. Todas as dúas. Xa a empezar, Non ten ningún fillo favorito, ningún sobrinho favorito, nin nada, porque todos son iguales, Bueno. As receitas tamén, exactamente. Vamos ver o forno dos cociñeiros, a ver como van as cousas. Veña, dámosle un aplauso a María Dolores, veña, vamos. A ver, ponte aí dese lado de Xulio. Creo que Xulio, tens que abrir o Vou forno. ahora mismo. Estou preparando xa o paño. Perfecto. Deixa-me Pois escurrir o vas a lado abrir ti o para forno, medir Xulio, veña. Abre o forno. A ver, abre xa o Ten cuidado forno. que está Veña. quente, Está quente, Julio. Ti abre con cuidado. Cuidado, bótate para aquí, María Ahí está. Dolores, ten tiro. Vente para aquí, vente para aquí. Tranquilo. Vente para aquí que te vas queimar. Non quero que queime as cellas. No. Pasa nada. Ahí estamos. Vale. Ahí lo está, Sin trampa ni nada, Sí, Esto es sí. tiempo real, Ahora vamos a emplazar. Eso... Mira, vamos. Eso vai ferver, Xulio. Vamos, ver. Para nos queimar. Eso vai ferver. Vale, vamos poñer unhas poquinhas patacas por baixo. E agora sacamos xa o pau, Uf. a un par deles. Oh. Que ten boa pinta, non? Sí. Maravilloso. Colocamos, vamos colocar 3 porque non son moi grandes. Sí. Estades vendo unha creación Está. de Deus. E agora, E ahora a salsiña. a salsiña que temos aquí. Eso vai ferver, Xulio. Mira, dámoslle brillo, máis temos as uvas, que son... Un aplauso Moi para ben, Xulio moi ben, Marco, vale. por favor, veña. Moitas gracias. Que ben. Vamos por aquí con Begoña. A ver, Begoña. Ai, Begoña, abre o forno. Vamos, Begoña. A vida dache sorpresas. É que tanto. A ver que hai aí. Veña. É que tantas nos vai dar. Sí. Saca iso de aí. Claro. Meca. Primeira fornada. Primeira fornada de Begoña Vázquez. Está un pouco O morena. ovo pintado por riba, tampouco. Segunda fornada. Oh, Hai que ter cuidado cos papeles que se meten no forno. Mira este. mira ese, Queimou, non? Queimou no abrasouno. Vouche coller o máis bonito. Eu creo que é este. Este. Oh. E mira, agora vou no abrir. Para que se vexa. Aí o tes. Ao revés, ao revés. Oh, mira. Aí está. Está quietinha, así non se ve, Begoña. Aí quieta. No. Aí vai. Quieta de todo. Quieta de todo, Maravilla, pode sí, moverse. Aí está, mira que bonito. Un aplauso para Begoña Vázquez tamén, mira. Quedoulle no punto exacto para min, Vamos probar, María Dolores, Vamos, apetece? vamos, Pues sí, veña, sí. Tentino, coa alfombra Vale. aí, porque esta alfombra Non pasa é nada. tradicional. Aí a dereita. Tranquilo. É tradicional, aí está. E tranquilo que... Uf, Verdad, xa chiva ahora. iba má cara xa, pa... Ya! Iba me lanzada. Un cachillo, Imos coa non? pregunta de concurso, veña. Señoras, señores, xente que está na casa, de que é o puré que está facendo Begoña Vázquez? Pataca 12. Como? A comer. Como? Pataca 12. Pataca 12. 664 483419 chamade ao Voltas co Prato. Chamade, 50 euros en xogo, cando queiras. Podes ir Probamos. probando xa as dúas receitas. Probamos logo, a ver. Hai que ir probando, porque hai que... Vamos probar logo, Darlle como paso está. ao galego. Bueno, a ver se Entón, te gusta. Primeiro vamos co de Julio. imos ao porriño. Terra de Raquel Atanes. Javier, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como ¿Qué tal? estás? Aquí, deitado no sofá, mirando. Moi ben. Aquí hai que estar no sofá. Estás ben? O sofá, mellor que vernos de pé. O sofá sempre está. Vernos de pé é un pouco absurdo. Home, sí. Veña, por 50 euriños, dime de que é a salsa que fai Begoña. O puré, perdón. Pataca, O puré. pataca 2. Moi ben, un aplauso, sí señor. Moi ben. Javier, que leva os 50 euriños. Paporriño. Muy bien. Un bico moi grande, Javier. Pronto, gracias. Hasta luego, chao, chao. Aí estaba Javier do Porriño que leva os 50 euros. María Dolores está probando xa a receita de Begoña Vázquez. Mira, Neja teño ca os dous unha cabeza. pintaza. Pero este tamén estaba moi bo. Ah, xa probaste os dous? Xa probín No, un, este agora no, vou co este segundo. no. Dá máis mal, dá Agora máis vou mal. co de Begoña. Vamos a dar. María Dolores, despois... Ei, vai, que vai, che quedou aí un vai, pouco. vai. Tentino aí. Aí ao lado do micrófono. Aí ao lado. María Dolores, despois de probar quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe, Todos os dous están maravillosos. Pero
Oh, de Julio. Vaya de Xulio Mato, aí está. Xulio Mato, vaya do día de hoxe na volta. Un odor maravilloso. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega e ás 10 da noite a penalti na Radio Galega. Chao. No más te fuiste y gordito estoy. Cochinito, cochinito, ay, ay. No más te fuiste y gordito estoy. Cochinito, cochinito, ay, ay.